queríamos contar, Jess, los cambios que vaya a sufrir este espacio do Pazo das Mendoza, que vai a cambiar radicalmente, vai a convertirse nun espacio digitalizado, un espacio de innovación. O noso objetivo é converter esta sede turística da Deputación de Pontevedra nun espacio intelixente dende diferentes puntos de vista. Experiencial, aquí a xente, xa cando chegue, vai a vivir experiencias. Tamén dende o punto de vista da xestión e, por suposto, da inclusión, non? De que todas as persoas teñan capacidade para chegarse aos recursos turísticos que ten a provincia de Pontevedra. A xente non busca ter información nun papel impreso, sino que usan o móvil e usan todos os instrumentos tecnolóxicos e, polo tanto, o que estamos respostando é a este novo mundo e o turismo. Desde logo, calquera actividade económica humana ou se ten que ser tecnolóxica, pero o turismo, dende logo, ¿verdad?